O novo goberno do Carballiño, personificado polos líderes do Partido Socialista e do Partido Popular carballiñeses, presentaron hoxe os pormenores do seu acordo. Nos últimos días, ambos equipos traballaban na conformación e no reparto de áreas. A área de Economía, Facenda, Orzamentos e Administración Xeral, xunto coa Alcaldía, será para Francisco Fumega estes 2 próximos anos. O Urbanismo, Obras, Vivenda e Deportes será para o Tenente Alcalde, Pepe Rafael Castro. Outras áreas quedan divididas con reparto de competencias entre ambos partidos e algúns departamentos como Cultura, Turismo e Industria ou Benestar manteñen ao seu responsable. Nesa delegación de concelleiros, consideramos oportuno crear as seguintes áreas. Un área de Economía, Facenda, Orzamentos e Administración Xeral, xunto ca Alcaldía, que nestes primeiros 2 anos serán levados pola miña persoa. Un área de Urbanismo, Obras, Vivenda, Contratación Administrativa e Deportes, que serán levadas polo Teniente Alcalde José Rafael Castro Gil Seijas. Un área de persoal na que vai seguridade, emerxencias municipais, mobilidade, réxime interior, que levará Alberto Otero Carneiro. Un área de cultura que continuará levando o concelleiro actual Diego Fernández Nogueira. Un área de servicios sociais e sanidade que levará Silvia Baranda Fernández. Un área de medio ambiente e termalismo que levará María Elvira Torres González. Un área de política de benestar comunitario que levará Rosa María Fuentes García. Un área de medio rural que levará Miguel Fernández Castro. Un área de información, promoción turística e industria que levará Manolo Dacal, un área de emprego, comercio, xuventude e participación cidadá que levará Diana González Fumega e un área de promoción social e educación que levará Lorena Castro Reynoso. Esas son as áreas nas que vai pivotar este goberno. Vai ser un goberno no que todas as concellalías van estar implicadas porque teñen moitas cousas en común, dende persoal ata programas conxuntos, ata subvencións, e o que se trata e o éxito deste goberno vai estar na capacidade que teñamos para traballar como un solo equipo que ten que pensar no ben do Carballiño, no futuro do Carballiño, e esa é a finalidade que nos moveu pola nosa parte, penso que tamén pola parte do Partido Popular, a chegar a este acordo. Ambos destacaron que o obxectivo é ter un goberno unido que traballe polo Carballiño. Para este reparto anunciaron unha rebaixa do 5% no soldo do alcalde e do anterior tenente alcalde. As demais manteñen as competencias. Destacan que as áreas que pediron para o Partido Popular foi co interese de poder facer un pouco máis dentro delas. O acordo chega depois de moitas negociacións. O que buscamos é ter un goberno unido e que traballe polo Carballiño. A nos interesanos unha serie de concellerías como é Deportes, Medio Rural, Medio Ambiente, Comercio, Educación, pois porque víamos que podíamos facer algunha cousa. Política social tamén poñemos unha parte dela, porque nos interesaba para intentar movelas un poquinho máis, o que dixo o alcalde. Nós o que buscamos é que todo o equipo traballe xunto, vai haber os seus problemas entre nós e ca xente, porque vamos a intentar traballar e facer cousas. O facer cousas vai haber xente que non está de acordo, é normal, por eso o que nós temos seguro que é o traballo, que vamos a intentar facer cousas polo Carballiño. E nada. Os outros grupos da oposición actual, Espazo Común e Bloque Nacionalista Galego, manteñen o seu rexeitamento inicial a este proxecto e seguen considerando que se debe a unha moeda de cambio, non a un acordo de mellorar polo interese do Carballiño. O Bloque Nacionalista Galego considérase a única alternativa con proxecto político para o Carballiño e Espazo Común augura un futuro de confrontacións no novo goberno.
Bueno, pois dende o BNG consideramos un auténtico disparate este pacto entre o Partido Socialista e o Partido Popular. Queda claro que a única alternativa política seria, rigurosa, con proxecto político para transformar a vida da veciñanza do Carballiño é o Bloque. Este pacto nós consideramos que só responde a intereses particulares do Partido Popular e do Partido Socialista, non é polo ben do Carballiño, sino polo ben deles. Aínda que o pacto foi sorprendente e chamativo, bueno, levan durante todo este tempo o Partido Socialista apoiándose no Partido Popular para aprobar todo aquilo que necesita. Por poñervos un exemplo, pois a subida de soldos que tuveron o inicio de mandato, estamos co goberno máis caro da historia do Carballiño, elexiron o Partido Socialista e o Partido Popular a peor ubicación para o novo centro de saúde. Entón, bueno, nós non entendemos este pacto. Ademais, tampouco compartimos esta forma de facer política, este mercadeo de intercambio de intereses e antepoñer, como decía, os intereses particulares, sino que para nós a política é transformar a vida da veciñanza, mellorar a súa calidade de vida e antepoñer os intereses xerais aos intereses particulares. E entón, dende o BNG apostamos pola coherencia, pola decencia e pola responsabilidade. Seguimoslo vendo exactamente igual, é dicir, parecenos unha estafa á cidadanía do Carballiño, parecenos un engano masivo perpetrado por dous grandes partidos que en teoría son antónimos, en teoría son antagónicos, en teoría están enfrontados por casi todo, como vemos a diario nos xornais, pero parece que no caso do Carballiño conflúe unha serie de intereses persoais. Evidentemente, os intereses do Carballiño deixanse ao lado, porque é obvio que o Carballiño se utiliza como moeda de cambio por parte do presidente da Deputación, que flaco favor lle fai ao Carballiño este señor, este tal Luis Menor, e o que antes era blanco agora é negro, e o que antes era negro agora é branco, non? Primeira cuestión que plantexamos, se isto é tan bo para o Carballiño como nos están vendendo ahora, por que se tardou tanto en facelo? O señor Fumega, que agora non ten ningún problema en pactar co que era o seu máximo rival político, leva 9 anos de alcalde. Que pasa, que fai 2 anos, fai 3 anos, fai un ano era malo para o Carballiño e agora é bo? Non, o único que cambiou foi que Fumega viu tremer a alcaldía, aproveitou a negociación con outro que está vendo tremer o seu posto de presidente da Deputación e polo medio pois utilizaron o Carballiño como moeda de cambio. Nós sentimos que isto remate así porque eu creo, ou creemos dende Espazo Común, que non é o que demandaba o povo. O voceiro do PP que di un día unha cousa e outro día outra, como estamos vendo, porque están aí os plenos emitos Badalnovas e calquera pode ver a actitude dos voceiros, o sea, dos representantes do PP cara ao goberno durante este ano, criticándoos, chamándolle mentirosos, sentíndose defraudados, levando mocións de todo tipo e incluso levando unha reprobación. Polo tanto, non ten sentido que agora se chegue a un acordo con quen fai un mes era malísimo e agora valo a tornillar a alcaldía 2 anos máis. Para nós é un sinsentido, pero digo que decía no seu momento o voceiro do PP que os votantes do PP no Carballiño lle pediron que non pactara con nós e que pactara con Fumega. Unha pena que non llo dixeran na campaña, non, que ian a pactar con Fumega porque dicían todo o contrario.